Entón, así tamén cumprimos a hora. Boa tarde. Hoxe celebramos neste arquivo histórico o Día Internacional dos Arquivos, que é o día 9, pero como o 9 domingo, celebramos hoxe. O Día Internacional dos Arquivos establecese para divulgar a cidadanía a importancia da existencia, preservación e acceso aos arquivos. O tema deste ano é os arquivos e as tecnoloxías emerxentes, vale? Preténdese difundir o papel que xogan os arquivos na sociedade, promover o uso do patrimonio documental conservado neles e divulgar o impacto, reto, oportunidades dos novos avances tecnolóxicos no campo de arquivística. Desde fai un tempo os arquivos, sei que falo de todo a nivel mundial, pero tamén nacional e sobre todo tamén eu falo dos galegos, fai un tempo que os arquivos están a realizar unha enxente labor para preservar e difundir o patrimonio documental, vale? Por exemplo, eu poño un exemplo que sempre son moi localista, son de aquí, eu son directora do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra, e vos podo contar que nos derradeiros 3 últimos anos este arquivo introduciu 42.300 registros, máis de 380.000 imaxes de documentos no Arquivo Digital de Galicia, en Galiciana, e tivemos unha visita de xente a través das redes sociais de máis de 121.000. É dicir, como o uso das novas tecnoloxías non vai en contra da promoción, conservación e divulgación dos documentos e dos arquivos, sino que os potencia, vale?
O obxectivo principal é, pois, difundir o impacto da tecnoloxía nos documentos e nos arquivos, así como preservar o patrimonio arquivístico cos novos espazos e contextos digitais. Tedes que ser conscientes de que se nós digitalizamos, o documento non se toca e o documento pode conservarse máis tempo. E o documento, se está digitalizado, pode ser accesible desde calquer parte do mundo. ¿Vale? Pero, repito, 42.300 registros descriptivos, máis de 380.000 imaxes e unhas 121.000 visitas en redes sociais. Solo este arquivo nos derradeiros 3 últimos anos. É dicir, os arquivos deben mirar o pasado, teñen que conservar o pasado, pero tamén teñen que ter en conta o futuro tecnolóxico. Quero, como sempre, agradecer a todo o persoal deste arquivo del que estou moi orgullosa polo seu excelente traballo na realización destas actividades. A Consellería de Cultura, a través da Dirección Xeral de Cultura, polo constante apoio e potenciación que fai destas actividades e, por suposto, moitas gracias a todos os que por participar con nós en estas actividades, tanto os que estáis aquí, moitísimas gracias, como os que están por redes sociais. Gracias. Bueno, presentar a Camilo Fernández Cortizo para mí, aparte de que é un placer, un profesor da universidade, a mí non me deu, porque iso teño tamén moito tempo, pero aquí hai compañeros que si lle deu. Vale? Bueno, doctor en Filosofía e Letras, profesor da área de Historia Moderna de la Universidade de Santiago de Compostela, na actualidade, bueno, tengo un extenso currículum que non me vou a parar, pero bueno, na actualidade é director da Cátedra UNESCO 226 sobre migracións e investigador principal do proxecto de investigación estatal españoles en Portugal 1715-1868, a emigración laboral e exilios políticos. O seu currículum investigador, según el, palabras textuais, está estreitamente ligado a este arquivo desde mediados da década de 1970. Segundo el mesmo, dos fondos documentais conservados e catalogados neste arquivo son debedoras moitas das súas publicacións sobre historia rural e historia da familia, en concreto da Terra de Montes e da cidade de Pontevedra no século XVIII, sobre a historia da vella na Galiza dos séculos XVIII e XIX, sobre a climatoloxía histórica, en particular da pequena idade de Xeo en Pontevedra, sobre as migracións e, finalmente, sobre o tema que vai a falar hoxe, que é a historia das ordes monásticas e da súa reforma. É un verdadeiro placer persoal e deste arquivo presentaros a dar a conferencia a Camilo Fernández Cortizo. En primeiro lugar, só me cabe agradecer a Beatriz Prego e a Fernando Amado, os organizadores dos actos deste Día Internacional dos Arquivos, e tamén a Carmen Corvo, a directora do Arquivo Histórico Provincial, pola súa invitación a participar nestos actos. Invitación que aceptei de forma inmediata porque, en primeiro lugar, xa foi comentado, foi neste arquivo alá polo afastado ano de 1975 cando iniciei a miña actividade investigadora. En segundo lugar, aceptei porque esta invitación proporcionábame unha inmellorable ocasión para manifestar públicamente o meu agradecemento aos directores e directoras do arquivo, está presente Loli, as técnicas e técnicos e a todo o personal pola atención profesional e polo trato cordial durante estes casi 50 anos de vinculación con este arquivo e espero que nos próximos 50 anos non seguir vindo ao arquivo, pero menos pido 20 polo menos. E tamén o meu agradecemento máis recentemente se debe a incuestionable colaboración do Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra como titores profesionales
no programa de prácticas académicas externas do grao en Historia da Universidade de Santiago de Compostela. É unha colaboración imprescindible para a Universidade e, por eso, como titor académico de algúns alumnos e alumnas en prácticas, quero manifestar o meu agradecemento, porque un traballo de formación ímprobo, profesional e sabemos que o Arquivo de Histórico Provincial de Pontevedra é exemplar a hora da formación de estos alumnos e alumnas en prácticas. Terminado o capítulo de agradecementos, entramos xa en materia. Que pretendo coa presente intervención? Bueno, pois presentar unha panorámica xeral dos mosteiros vieitos. Aquí temos Tenorio, Lérez e Pollo, e tamén dos mosteiros cistercienses da provincia de Pontevedra. Aciveiro, Armenteira, a Franqueira e máis ao sur, Olla. E quero acompañar esta presentación, esta panorámica xeral dos mosteiros vieitos e cistercienses con referencias ao seu protagonismo religioso, pero tamén económico, social e político. E, para elo, voume centrar nunha cronoloxía concreta que podemos etiquetar como Idade Moderna. Entre 1487 e 1835. Por que estas datas cronolóxicas de comezo e de fin? Porque en 1487 o Papa Inocencio VIII concede aos reis católicos unha bula de reforma dos mosteiros vieitos, cistercienses e agostiños do Reino de Galicia. A data terminal, 1835, porque en este ano un decreto suprime os mosteiros das ordes monásticas e, ademais, o ano seguinte, en 1836, outro decreto xa autoriza a venda dos bens raíces de todos os mosteiros regulares. Agora ben, no Día Internacional dos Arquivos, é obrigado, a través desta conferencia, subliñar, xa adiantou a este respecto a cuestión a directora do arquivo, digo que é obrigado neste día subliñar o papel principal destas institucións a través da custodia, da catalogación, do acceso público, da consulta pública dos seus fondos documentales, papel principal, insisto, da reconstrucción da nosa memoria histórica, pero tamén na investigación, neste caso, sobre o pasado e, en particular, polo que me afecta a min hoxe, sobre a historia das ordes monásticas. Por esta razón, dunha forma tanto atípica nunha conferencia, pero na liña da exposición documental inaugurada hoxe, optouse por unha exposición con unha sucesión de textos, cadros e mapas con referencias explícitas a arquivos e fondos documentais, porque a historia faise nos arquivos, a historia do pasado faise fundamentalmente nos arquivos e de aí a necesidade que temos de acudir aos arquivos e, cando non, a través dos medios que pon ora a digitalización e internet, bueno, facer a consulta máis cómoda nos nosos lugares de traballo. Na Galicia de época moderna
dos mosteiros e conventos do clero regular localizados no mundo rural, os vieitos e os cistercienses eran os máis ricos, pola súa condición de perceptores de décimos e, sobre todo, de propietarios de dominios territoriais máis ou menos extensos. Certamente, os das abadías pontevedresas, en xeral, eran de menor extensión, pero, aínda así, sobresaían como propietarios rentistas. Tamén eran os máis poderosos políticamente, neste caso, por ser señores de vasalos, é dicir, por ser donos de coutos e de xurisdiccións nos cales os abades nomeaban os seus oficiais e estes oficiais exercían o goberno, exercían a administración de xustiza e non os oficiais do rei que tiñan, en principio, vetado a súa entrada. Pero, ademais de exercer funcións políticas e administrativas, recadaban toda unha serie de dereitos e de servizos señoriais. Finalmente, tiñan influencia religiosa en boa medida pola súa condición de titulares de dereitos de presentación e de padroado de beneficios eclesiásticos. Nestes beneficios eclesiásticos, os abades nomeaban os párrocos e os vigairos cando non era un monxe o responsable da cura de almas. Por tanto, da celebración da misa, da administración dos sacramentos, da predicación ou do ensino do catecismo da doutrina cristiana. Esta riqueza e poder acumulouse na súa maior parte nos tempos medievais, en particular ao longo dos séculos XII e XIII. Pero, a continuación, a partir de mediados do século XIV, esta situación de esplendor religioso, de opulencia dos fillos de San Benito e de San Bernardo, opulencia económica, cambiou radicalmente, sucedéndose durante a segunda metade do século XIV e ao longo do século XV un período xa de decadencia religiosa, de relaxación moral e, finalmente, de penuria, de pobreza económica. Os testemunhos destos séculos, hai que decirlo, son abundantes na descripción do estado deplorable no espiritual e no material e da vida monástica, ata o punto que os reis católicos, con ocasión da súa viaxe en 1486, solicitan ampla información sobre o que se chama neste momento os males da religión. O ano seguinte, en 1487, no preámbulo da bula de reforma da vida monástica, xustificábase a súa necesidade e urxencia da seguinte maneira. De algún tiempo a esta parte, a causa de la relajación que se introdujo entre los abades, priores y comendatarios monjes, nuestros amados hijos, que prefirieron sacudir el suave yugo de la contemplación, se fue enfriando en los repetidos monasterios la regular observancia y no solo fue abandonada por completo la antigua regla de vida, sino que sus moradores, dejándose llevar de reprobados instintos, pues puesto el temor de Dios, hacen una vida libre y disoluta, hasta el punto de que en muchos conventos ha cesado de todo el culto divino y sus abades y priores o comendatarios gastan con hombres de armas sus rentas y frutos o los emplean en otros usos profanos y poco honestos. Los despojan de sus tierras y haciendas, refiriéndose a los monasterios, y otros bienes destinados al culto divino. Echan fuera a los monjes y religiosos y no cesan de cometer cada día otros muchos y nefandos atentados para la perdición de sus almas, ofensas de la divina majestad, desdoro de la religión, disminución del culto divino en dicho reino de Galicia. 4 anos despois, en 1491, a situación descrita polo seguinte texto non era moi distinta. É un documento tamén emanado da Chancillería Real, unha carta de apoio
unha cédula real aos oficiales e xustizas do Reino de Galicia. Estándonos en ese dicho Reino de Galicia, fuimos informados y certificados como las personas de religión, así hombres como mujeres, que en los monasterios de ese reino residían, especialmente de la Orden de San Benito, San Bernardo y San Agustín, vivían fuera de toda religión, teniendo solamente nombre de religiosos, no guardando las reglas de sus órdenes ni los votos que prometieron en sus profesiones, y en ellos fueron obligados a guardar convirtiendo en usos profanos sus rentas. Los reformadores vieitos e cistercienses tendían a exagerar estos abusos, estos males da religión, co fin, certamente, de acusar e de axuizar por cometer moitos delitos e excesos a abades e abadesas supostamente indignos e rebeldes. Tal é o caso da abadesa dos mosteiros de Dozón e de Ansemil, o promotor fiscal da Orden de San Benito querélase contra ela dicindo que despois que vos la dicha Isabel d'Ulloa sois abadesa de los dichos monasterios que habéis tenido la orden e hábito de nuestro padre San Benito e seguido monja profesa, como non habéis guardado la regla e constituciones de la dicha orden de San Benito e habéis fecho e cometido muchos delitos excesos dignos de gran pugnación e castigo, en gran ofensa de Dios nuestro Señor, en gran infamia, en muy mal ejemplo de todas las otras religiosas de la dicha orden, andando muchas veces en bodas y batisterios y en ferias muy deshonestamente e contra las dichas reglas e constituciones de nuestro Padre San Benito. Además de esto, dice que habéis sido, sois muy destruidora y disipadora de los bienes y rentas de los dichos monasterios de San Pedro de Dosón y de Ansemil, dándolos e enajenándolos en cosas profanas, haciendo de ellos fueros a quien queríades y por bien tenidas en casos prohibidos. Y que además de esto, vos, la dicha abadesa, juntamente con las otras religiosas de los dichos monasterios, contra la dicha regla de nuestra orden de San Benito y contra las constituciones de ella, continuamente habéis comido carne e vestido camisas de lino e asimismo echado en vuestras camas sábanas de lienzo e que asimismo salía desde los dichos monasterios para hablar con cuantas queríades e non vivíades en clausura comunidade. Bueno, no presente texto, que transcribe parcialmente un interrogatorio sobre a vida e costumes, en este caso do abade de Mosteiro de Lérez, que é acusado polo promotor fiscal, a testemunha que recaba precisamente o fiscal é un monxe do propio convento, do propio mosteiro. Por tanto, é un subordinado do abade. A la tercera pregunta, dixo que el tiempo que lle ofreció Fray Arias, abad del dicho monasterio, su antecesor del dicho Fray Jácome, que los monjes que con él estaba lo eligieron por su abad. Y este que depone dio su voto y antes de que viniesen las bulas de Roma ni tuviese título, metió gente en él para lo defender y tomó posesión. Preguntado cómo lo sabe, dijo que porque este que depone trajo la gente, la tuvo en el dicho monasterio 15 días, por lo que quería tomar el arzobispo de Santiago. A la cuarta pregunta dijo que lo que de ella sabía es que nunca este que depone le conoce tener hijos ni hija, ni lo vio ni oyó decir. Y dijo que sabe que el dicho abad tenía una mujer en casa de Gonzalo de Ermina, morador en San Vicencio, que después la tuviera en la villa de Pontevedra y que tenía que hacer con ella. A la quinta pregunta dijo que lo que de ella sabe es que cuanto a ser pretexto que se refiere a lo que arriba tiene dicho y que en cuanto a saber si es hombre letrado, que no lo es más de cuando sabía leer y cantar. Y que esto, que lo sabrá bien
y que no era instruido ni sabía de regla ni las ceremonias de la orden. Bueno, así vai respondendo a toda unha serie de preguntas o monxe de Lérez e coas súas respostas está condenando o seu abade. En todo caso, estas acusacións contra a abadesa de Dozón e tamén contra o abade de Lérez deben ser consideradas con cautela, con precaución, porque son testemunhos de parte feitas por testemunhas convenientemente seleccionadas e, por tanto, as súas acusacións poden ser exageradas ou interesadas. Bueno, pero, aínda así, se reunimos estas e outras informacións, debemos concluir que, a finais do século XV, a situación dos mosteiros, o estado dos mosteiros das ordes monásticas no espiritual e no temporal era deplorable. En consecuencia, os reis católicos actúan inmediatamente e dan instruccións ao embaixador en Roma para que solicite do papado unha bula de reformación do clero regular de todos os seus reinos. Roma responde con unha bula, a bula Quanta Indei Ecclesia de 1487, autorizando só a reforma dos mosteiros vieitos e cistercienses e agostiños do Reino de Galicia, que así se convirte nun campo de ensaio, nun campo de experimentación para a reforma do clero regular, porque por unha bula de 1493 os reis católicos reciben xa a autorización para estender a reforma non só ao Reino de Galicia, sino a todos os reinos hispánicos. E o ano seguinte, en 1494, aquí teñen precisamente a relación das bulas de reforma que en este período autorizan aos reis católicos a reformar tanto os mosteiros masculinos como femininos. Creo que por este breve papal de 1494, bueno, poñíase a reforma en más da congregación benedictina vieita que tiña a súa sede central no mosteiro de San Bieito de Valladolid e tamén nas más da congregación cisterciense de Castela coa súa sede no monasterio toledano de Montesión. Unha e outra congregación xa ao longo do século XV viña impulsando, certamente co apoio dos monarcas, viña desenvolvendo, impulsando un movimento de reforma monástica, por tanto, de retorno a estricta e rigurosa observancia da antigua regla de San Benito. O primeiro mosteiro en unirse a congregación, o primeiro mosteiro vieito, foi o de San Martín Pinario. E os últimos, precisamente, os tres pontevedreses, Tenorio, Lérez e Pollo, que incorpóranse á congregación vieita xa no reinado de Carlos I. Tamén os mosteiros pontevedreses do Cister se incorporan tardíamente, salvo o caso de Acibeiro, que en 1505 xa sumado á congregación cisterciense. Pero, de novo, é un mosteiro pontevedrés, é o máis resistente, é o último en anexionarse á congregación, en concreto, como poden ver, o de Olla en 1547.
A reforma e a unión dos cenobios ás congregacións respectivas, debo dicir que en bastantes casos foi traumática e feita co uso da forza. E por iso tamén tuvo frontais resistencias e oposicións. Pero, aínda así, esta reforma iba perseguindo unha transformación radical da vida monástica. De acordo cos testemunhos de época xa lidos, os estados dos mosteiros a finais do século XV e a comenzos do século XVI eran deplorables, no espiritual e no temporal. Non vou a insistir xa nos contidos dos documentos lidos, porque revelan precisamente que hai unha situación de crisis, hai unha situación de decadencia religiosa e de relaxación moral nestos mosteiros. Pero tamén hai unha penuria, unha pobreza económica que afectan a maioría dos monxes, que en moitos casos faltan de medios de subsistencia, que frecuentemente viven en edificios ruinosos, polo que os abandonos iban a máis e o seu número, por suposto, a menos. Téñense buscado os culpables, aparecen na documentación, no primeiro texto falase dos comendatarios. Bueno, as grandes lacras da vida monástica en este momento son, primeiro, os nobres e cabaleiros encomendeiros que, baixo o pretexto de defender e protexer os mosteiros, bueno, pues apoderáronse das facendas, das rendas, dos coutos, impoñían fortes exacións aos vasallos, etc. Unha segunda lacra eran os abades comendatarios, que normalmente eran provistos pola curia romana, e en moitos casos eran asentistas, e o que lles preocupaba era simplemente percibir as rendas e os froitos dos mosteiros e desatendían o recto, o goberno e a administración dos mesmos. Por tanto, o que favorecían era o desgoberno e a enaxenación, o alleamento dos patrimonios monásticos. E, finalmente, os propios abades e abadesas da terra que estaban a miúdo vinculados coas liñaxes nobles locais e, por tanto, trataban de favorecer a esos membros da súa liñaxe. Como? Pois, dándolle aforamentos ventaxosos a baixos precios, de casares, de facendas, enaxenando heredades no seu favor, etc. Por esta razón, o promotor fiscal acusaba a abadesa de Dozón de ser moi destruidora e disipadora dos bens e rendas. Este era o panorama espiritual e material que debían transformar as congregacións de observancia a finais do século XV. E os apoios dos monarcas, e non, insisto, sin oposicións e resistencias, emprenderon a reforma sin volta atrás das abadías galegas. Puxeron fin ao desgoberno dos abades comendatarios e os abades perpetuos, que foron xa sustituídos por abades trienais ou cuatrienais que, por outra parte, xa non podían ser autónomos, independientes, sino que estaban sometidos no goberno e na administración das casas os superiores das respectivas congregacións e o capítulo xeral. O capítulo xeral que controlaba a elección dos cargos, por suposto tamén dos abades, e que tamén aprobaba as definicións, as constitucións, que son textos normativos que regulamentan todas as esferas da vida monástica. O goberno da comunidade, a xestión e administración do patrimonio e o noviciado,
a profesión religiosa, os estudos, a alimentación, o vestuario, etc. Por outra parte, as visitas hasta agora intermitentes e discontinuas tamén se regularizaban cada 2 anos e eran encomendadas a 2 visitadores xerais. Bueno, puxose empeño en restaurar a antigua observancia da regla e, por tanto, dos votos de clausura, de castidade, de silencia, de pobreza, e tamén restaurar a asistencia regular e asidua e os retos de coro. Este cantoral, precisamente, debía estar na iglesia do mosteiro que sexa e formar parte, precisamente, dos cantos das horas canónicas preceptivas para monxes e monxas. Tamén se tomaron medidas para remediar a ignorancia da regla e das cousas da religión, bueno, pois regulamentando pois o noviciado, a profesión, os estudos e, lóxicamente, creáronse colexios de artes, colexios de teoloxía e, desde 1547, no mosteiro de Pollo empezou a funcionar precisamente un colexio de teoloxía. Finalmente, os novos abades, seguindo as directrices das respectivas congregacións, procederon a restaurar económicamente os novios, a sanear as súas economías e mediante a recuperación das facendas, das heredades, das rendas, dos coutos que foran usurpados ou negados a súa propiedade. Para levar a bon fin este obxectivo de recuperación económica, trataron de actualizar os contratos de foro, de presentar demandas de reivindicación de bens, de cotos e xurisdiccións, etc. E, a tal fin, desplegaron unha actividade documental sin precedentes polo que os arquivos monásticos e o emprego de arquiveiro que empeza a desenvolverse a finais do século XVI e principios do século XIV, como ven, esta planta do arquivo do mosteiro de San Salvador de Lérez está fechado en 1614. Por tanto, cando a figura do arquiveiro e tamén a constitución do arquivo están na súa primeira fase. Bueno, esta actividade documental, febril, sin precedentes, ten, lóxicamente, unha explicación, un obxectivo, que ter a man a documentación e os instrumentos para, se hai que presentar demandas ou querelas ou despachos, legitimalos e avalalos con unha documentación oficial. En consecuencia, nestos anos multiplícanse os tumbos recompilando os máis diversos documentos multiplícanse os libros forais que resistan os foros e as súas rendas multiplícanse os libros de apeos para probar a propiedade de esos bens que son apeados. Nesta mesma liña, as congregacións implantan xa unha contabilidade uniforme, regular e obligatoria que rexistra os ingresos en distintos libros, libro de panera, libro de bodega e tamén os gastos. Como resumen das entradas de ingresos e de gastos, teñen que tamén elaborar un libro de caixa
insisto, que contabiliza todas as entradas de ingresos e de gastos durante un trimestre. E con estos datos económicos, cada vade a conclusión do seu mandato, por tanto, cada 4 anos, debe enviar ao capítulo xeral da congregación un estado de contas donde se resuman os ingresos e os gastos con un balance final. A expansión dos dominios monásticos derivou, como xa dixen, da recuperación de lugares, granxas, coutos usurpadas ou negadas, pero principalmente da supresión dun importante número de pequenos mosteiros illados e habitados por 2 ou 3 monxes ou monxas. Unha vez suprimidos estes mosteiros, son transformados en prioratos e os seus dominios, rendas e froitos foron anexionados a outros cenobios máis importantes. Cal foi a consecuencia? Pois unha radical transformación do mapa monástico galego cunha forte reducción, como poden ver aí, de casas. No mapa 2 localízanse os prioratos e mosteiros vieitos existentes en Galicia antes da reforma. No mapa 3, os que sobreviven á reforma. Vexan a diferencia. A partir de 1547, os mosteiros vieitos existentes son 8 masculinos e un feminino. Hai que sumar o da Guarda máis tardío que fundado en 1558. Por tanto, hai un cambio radical na disposición do mapa monástico galego. Que, lóxicamente, coa desaparición e transformación en prioratos de moitos pequenos mosteiros, os favorecidos son outros máis grandes. Cales, en particular, o mosteiro de San Martiño Pinario e o feminino de San Paio de Antealtares, que arramplan con todos os mosteiros vieitos existentes na provincia de Pontevedra. Non van a pasar esos mosteiros que desaparecen os pontevedreses, senón que son anexionados aos 2 compostelanos, que son os 2 mosteiros máis importantes, máis ricos da orden vieita. Insisto, San Martín Pinario e San Paio de Antealtares. No caso dos cenobios cistercienses, subsisten só 13 masculinos e tan só un feminino, o mosteiro de Ferreira de Pallares. A pesar da diminución do número de casas monásticas, os monxes que os habitaban non cesaron de incrementarse ata polo menos comenzos do século XIX. En 1591, os regulares sumaban en Galicia 1627. Os benedictinos e bernardos eran 476, por tanto, casi o 30% do total. En 1787 chegaban a 868, por tanto, entre 1591 e esta data multiplicáranse por 1,8. Nas abadías masculinas pontevedresas, o número máis elevado de religiosos alcanzouse en 1757. En total, 151. E entre 1591 e 1787 multiplicáronse por 2.
Certamente, as monxas eran menos numerosas, as do mosteiro da Guarda en 1600 sumaban 20, en 1753, 31, e a partir de aquí xa experimentaron un forte descenso hasta comenzos do século XIX, en que só había 8 monxas estantes. Bueno, a maior parte dos monxes, non así das monxas, eran de fora de Galicia. A unión das respectivas congregacións supuxo unha inundación de novicios, de profesos e abades foranos. É dicir, unha auténtica castelanización das comunidades dos mosteiros galegos. Por esta razón, ao longo da época moderna, subsisteu unha corrente de opinión compartida polo padre Sarmiento de que a reforma había sido un expolio en beneficio dos monxes e abades de Castela, que se apoderaron dos empregos e tamén dos patrimonios, das rendas e dos mosteiros galegos en detrimento dos naturais do reino. O padre Sarmiento fala do fatal desatino que supuxo esta castelanización das comunidades. Bueno, o cadro que temos en pantalla o que cuantifica ten a proporcionalidade dos abades dos mosteiros en razón da súa procedencia. E como podemos ver, no mosteiro de Pollo, ao largo dese arco cronolóxico, os abades galegos só suman o 17,6%. Os de Lérez, o 22,1%, e os de Olla, o 31,3%. En definitiva, hai unha hexemonía, un predominio neto dos abades foráneos. Por exemplo, nas casas de Pollo de Lérez, bueno, dominan os abades de Castela Vella e a continuación da Rioxa e de Asturias. En cambio, no de Olla xa predominaban os de Castela Nova, os de León e os de Asturias. Bueno, desde a Idade Media, na paisaxe rural, destacábanse certamente pola súa traza e monumentalidade os mosteiros e as súas iglesias. Identifican a primeira vista e de forma física centros de riqueza e de poder cun protagonismo religioso, pero tamén económico, político e social que na época moderna se renova e se reforza coa unión á congregación, cos seus edificios reconstruídos e ampliados e tamén coas súas economías saneadas. O cadro en pantalla, en certo xeito, resume a través de partidas económicas as distintas esferas de protagonismo dos mosteiros, bieitos e cistercienses. En principio, como xa comentei, son propietarios de dominios territoriales máis ou menos amplios. Dominios territoriales que ceden en foro a cambio de unha renda e precisamente a renda da terra, a renda foral é a principal partida de ingresos destos mosteiros. Aquí temos como os foros supoñen entre o 55 e o 78% do total de ingresos destos mosteiros. O foro, como ben saben, é un contrato de longa duración por 3 voces, por 3 xeneracións ou por 3 vidas de reyes que supón unha cesión de terras, de casas, etc., e a cambio dunha renda. Unha renda normalmente estipulada en especie, en cereal ou en viño, e en moi poucos casos en cartos.
como tal contrato de cesión da terra aparece no tránsito do século XII ao século XIII, porque hasta ese momento dominaba a explotación directa por medio de granxas. Pero a partir da bisagra destos dous séculos, empeza a abandonarse a explotación directa e os mosteiros van a preferir a cesión dos seus patrimonios a cambio dunha renta. De forma que no século XVI o foro era hexemónico en todos os dominios, en todos os patrimonios monásticos. Aquí teñen precisamente un foro do mosteiro de San Xoán de Pollo, ano 1439, que forma parte da colección da exposición documental que teñen nesta sala. Dependendo da extensión dos patrimonios dos dominios territoriais, lógicamente, variaban a cuantía dos ingresos. Aquí teñen, por exemplo, o contraste entre olla, que percibe anualmente 118.017 litros de cereal frente a pollo que recada unha cantidad moi superior, 430.000. O propio pode decirse dos contrastes en canto a ingresos en diñeiro. Contraste no seo da propia orde vieita e da propia orde cisterciense, pero tamén entre eles. Contrastan os 15.068 reais a franqueira cos 117.874, por exemplo, de pollo. En todo caso, debo decir que os mosteiros pontevedreses non se contaban entre os máis ricos de unha e de outra orde. Insisto, a renda foral constituía en definitiva o principal ingreso dos beneditinos e dos bernardos, e en segundo lugar situábanse os décimos e as primicias. A súa contribución ás economías monásticas oscilaban entre o 20 e o 40%. Aí son os datos que poden confirmarse na columna 10. En todo caso, os mosteiros cistercienses e beneditinos non estaban entre os principales cobradores, porque dos 9 millóns de reais recadados por diezmos, o clero regular só recibía o 8,9%, por tanto, en torno a 800.000 reais. Pero, lógicamente, este total había que repartirlos entre as distintas órdenes regulares e, lógicamente, o parcial era un parcial menor. En algunhas parroquias en que se percibían os décimos, os mosteiros poseían tamén os dereitos de presentación e de padroado e de beneficios eclesiásticos. Tampouco neste caso os mosteiros vieitos cistercienses pontevedreses sobresaen polo seu número, Leres 7, Tenorio 2, Acibeiro ten 21, Almenteira 11, Oia 2 e a Franqueira 2. Por tanto, un número moi modestos por comparación con San Martiño Pinario ou con Célano. O poder político dos abades estaba vinculado á súa condición de señores de vasalos e de, por tanto, donos de coutos e de xurisdiccións. Pero debemos tamén suliñar que
non eran señores de un gran número de vasalos, nin tampouco a extensión dos seus señoríos era moi importante. Como ven aí, o señor que conta con máis vasalos en 1760, 1344, é o abade de Olla, e tamén é o que é señor de terras de señorío máis extensas, 62,8 kilómetros cuadrados. Por tanto, con tan escaso número de vasalos, os ingresos por dereitos señoriais eran moi modestos, eran moi baixos. Bueno, a riqueza e o poder, e xa remato, a riqueza, o poder e os privilexios tiñan unhas contrapartidas. E as contrapartidas, a primeira delas era a labor asistencia. A porta dos mosteiros reuníanse un maior ou menor número de pobres, de veciños, para recibir a sopa boa. É dicir, unha esmola en cereal, a veces con caldo, e nos estados xerais precisamente contémplanse estos gastos en diñeiro. E a este respecto sinalar, por poñer dous casos, que o mosteiro de Armenteira normalmente ofertaba anualmente 42.873 litros de cereal. É dicir, o 24% dos seus gastos en especie. E no vinicido de pollo é, a su vez, 37.699 litros. Por tanto, isto supoñía poñer a disposición dos pobres en torno a 130 litros diarios de cereal. Bueno, tamén realizaban caridades, sin dineiro, etc. Bueno, outras contrapartidas eran na labor pastoral, na labor docente, presentando escolas de primeira letras, como o caso de Mosteiro de Pollo, e a partir de 1782 presenta unha escola elemental con 120 nenos e 30, 40 nenas, e a condición era que cada un dos pais tiña que achegar 1,5 ferrados de millo ao ano. Por tanto, era o que se chaman escolas de ferrado. Xa para concluir, e a modo de recapitulación, a historia dos mosteiros vieitos e cistercienses de Galicia é unha historia de varios séculos nos que se suceden etapas de esplendor e outras de decadencia. Bueno, na época moderna, estas casas renovan e reforzan o seu protagonismo, cambian a súa fisonomía dos seus edificios e igrexas con novas trazas renacentistas e barrocas, e incrementan tamén o número de monxes e monxas, e as súas economías prosperan hasta o punto de que os seus ingresos, certamente, con algúns sobresaltos, evolucionan a alza hasta comenzos do século XIX. Pero o primeiro tercio do XIX vai ser tempos de dificultades que van ir a máis hasta o punto de que é unha fase agónica e terminal para os mosteiros dos regulares galegos e tamén dos regulares españoles. Esta agonía finaliza en 1835 e 1836 cando se decretan, por unha parte, a exclaustración dos monxes e, por outra parte, a nacionalización, a desamortización das rendas e dos bens monásticos. Os monxes son obligados a abandonar os mosteiros e, por outra parte, estes mosteiros desaparecen
e, insisto, os seus bens son aplicados ao crédito público. Chegábase así, entonces, ao fin de 7 séculos de riqueza, poder e privilexios. Moitas gracias. Se alguén quere facer... Sí. Muy brevemente me tiene que ir. Pero que sea fácil, entonces. Sí, los foros, estuve un poco desde que Ramón Villares publicara la Sociedad de Galicia, que era un modelo, como se fuera digamos, un modelo de contrato de arrendamiento tipo en Galicia. Y luego leí en algún momento que no es así. Entonces quiero preguntarle, ¿cuál fue la incidencia de los foros en Galicia, así rápido? Efectivamente, desde os estudios de Peixerto Saavedra sabemos que hai na provincia mindoniense tanto a fidalguía como, por exemplo, o mosteiro de Lourenzá e tamén o mosteiro, perdón, o convento de dominicas de Viveiro mostran predilección polo arrendamento. Por que razón? Porque o arrendamento permite actualizacións no corto tempo das rentas. O fora un contrato de longa duración, por 3 vidas, por 3 voces, ou a partir do primer tercio do século XVII, en algunhas partes esténdese a 3 vidas de reis. Entonces, en primer lugar, hai que ter en conta esta cuestión espacial. Pero hai que tamén ter en conta unha cuestión cronolóxica. Porque hai mosteiros que tratan de actualizar precisamente cando os foros se suceden os despoxos, cando termina a temporalidade do foro, o que tratan é de mudar a relación contractual de forista a arrendatario. E, precisamente, esta cuestión é a que suscita a famosa polémica dos despoxos. A principios dos anos 1760 concluían moitos foros. Por qué? Carlos I morto en 1700. Luís I, 1724. Fernando VI, 1759. Lóxicamente, se é a vida de 3 reis, é unha cuestión de 60 anos, o colono, o foreiro, tiña que renovar o seu foro. Bueno, entonces, os mosteiros, neste momento, o que queren é revertir a situación ao seu favor, transformando os foros en arrendamentos. Pero atópanse coa posición da fidalguía, porque a fidalguía eran intermediarios na cesión dos foros que eles, a súa vez, subaforaban os campesinos. E nese intermedio, eles eran quen impoñían rendas máis gravosas, máis altas. E suscítase toda unha polémica con intervención do Colexio de Abogados de Coruña, de oidores da Real Audiencia, do Arcebispo de Santiago, do Capitán Xeral, etcétera, etcétera. Repártense as voces e as defensas entre uns e outros, con manifestos, o manifesto do mozo de mulas, etcétera, manifestos anónimos, e os fidalgos presionan na corte, porque teñen valedores importantes. Tamén teñen aquí, porque a Real Audiencia, o Colexio de Abogados de A Coruña,
os reximentos municipais están máis ben apoiando a fidalguía. E unha provisión de 1763 ordena a Real Audiencia que non admita despoxos a trámite se non se dá o caso de que os colonos os foreiros non pagaron a pensión. Pero se están pagando a renda, non poden tramitar. E, entonces, a suposta temporalidade do foro anulase. E outra Real Provisión de 1785 reafirma esta decisión inicial atacando o Consello de Castela tome unha determinación sobre o asunto. Quenes salen favorecidos? Por unha parte, a fidalguía, que mantén o control da terra, e tamén os campesiños, porque se ven garantizados a súa permanencia na explotación, no usufruto desas terras, por tanto, no dominio útil desas terras. Bueno, o que non foi un breve foi meu. Sí, sí. Sí, sí, sí. Llegar a tanta gente, ¿no? A minha pregunta é a reacción desa combinatura, ¿no? A que afecta exclusivamente o caso do Sí. Realmente, o caso do tiene un carácter, digamos, de maior emerxencia o resto do que é do rural, do resto do territorio do país, do goberno católico. No caso de que se hubiera unha maior emerxencia, cal serían os factores? O carácter político de Galicia, digamos, una estación de formación do goberno rural, ou se pode ser, por exemplo, ese carácter de garantismo que pode ter a pobreza galega, unhas inxerencias que se cometen con os chamados abalos comunitarios. Gracias. Bueno, en primer lugar, a situación de decadencia da vida monástica non é específica de Galicia nin de España. É xeneralizada a toda Europa e as dúas ordes, a de San Bernardo e a de San Benito. De feito, non só emerxen en España congregacións de regular observancia. É un fenómeno xeneralizado a escala europea. Por outra parte, o que temos que ter en conta tamén é o contexto. Estamos nun momento de crise económica e de crise social. A partir da peste negra de 1348, instálase un marasmo en Europa. Cae a población, e ao que era a población, os nobres vense perxudicados nos seus ingresos, porque os seus vasalos diminúen e, por tanto, as cargas que cobran tamén diminúen. E, lóxicamente, para solucionar este problema, que fan? Dirixen as súas accións hacia outro privilexiado que ten propiedades. E, entonces, baixo ese pretexto de defender, de proteger, automáticamente o que fan é apoderarse de coutos, de facendas, impoñenlle os vasalos monásticos pesadas cargas. O primeiro texto do preámbulo incidían nesa cuestión. A cuestión de, precisamente, dos desmanes e dos abusos dos cabaleiros e fidalgos encomendeiros, que se vinculan, por outra parte, a unha nova nobleza trastamarista
de orixe castelá que quere apoiar o seu ascenso social con unha base económica importante. Hai outro aspecto ao que tamén aludiches, os abades comendatarios. Estes abades comendatarios son unha auténtica quebradeiro de cabeza para tanto reis católicos como Carlos I, porque non se aveñen a renunciar, entonces eles o que están interesados simplemente en percibir as rendas e fano a través de factores. Famoso o caso de Malavicino, que era abad de dos mosteiros ourensanos e que nombra un factor que é famoso por a súa crueldade e Ochoa de Espinosa. Unha destas, os veciños mátano con fumeiros. Bueno, algúns abades incluso son asaetados. Por exemplo, un abade de Monfero que viña precisamente dunha romería e asaetado. Por tanto, os factores son uns factores moi varios. Hai un problema de crise económica, hai unha cuestión de crise religiosa, nun contexto xeneralizado europeo de decadencia, pero, ademais, os reis católicos que interrumpen a Guerra de Granada veñen hasta Galicia. Eles o que non é que lles transmitan información, eles mesmos solicitan información a través de informes, a través de conversas. Entonces, toman clara conciencia de cal é o problema. Pasa que Roma, hai conflictos con Roma, en primeiro momento co papado, os reis católicos neste momento, Fernando está en conflicto, pero cando sube sobre o pontificio Inocencio VIII, logra esa bula. Unha bula restrictiva, porque ele solicita para a reformación de todos, do clero de todos os reinos, e restringe a Galicia. Direi un pouco, a túa pregunta tamén, como era tan amplia, non sei se entendín ben o que me querías preguntar. Sí. Una pregunta muy concreta sobre el monasterio de la Armenteira. Según tengo entendido, tenía 5 prioratos en la provincia de Pontevedra. Sí. Y uno de ellos era en la comarca de Alhama, la zona norte. ¿O ese podría pertenecer al monasterio de los Señores? No, mira, no te puedo decirlo, pero yo creo que Alhama. En Alhama, según tengo entendido, la zona, que sería el municipio, digamos que la comarca, la zona norte, sería un priorato del Ciste y creo que de la Armenteira, la zona sur... Puede ser de Armenteira, de Oseira, no lo sé, no te puedo... Yo puedo consultarlo, pero es una pregunta tan concreta que no... Porque además, como puedes ver, el número, en todo caso, sí, Armenteira en este momento no se beneficia con ningún priorato o monasterio suprimido. Por tanto, son prioratos que ya, si fueron monasterios, desaparecen en la Edad Media. Por tanto, sería tal vez una granja que era trabajada por conversos y por el maestro granjero,
o simplemente son prioratos, pero ya digo, no se corresponde con su anexión con este momento. Es una incorporación de época medieval. Porque no hay en Armenteira ni Oia en este momento, no hay incorporaciones de ese tipo. Los hay, efectivamente, en el monasterio benedictino de Aguarda. ¿Por qué? Porque es de nueva fundación. Entonces, se van acumulando la parroquia de Goyán, etcétera, etcétera. Pues muchísimas gracias. Bueno, a continuación imos ter a velada musical, vale? Vou a presentar que para mí tamén é un verdadeiro placer, descubrino fai moi pouquiño, e cando a xente e as cousas sorprenden na vida, pois son agradables, vale? Sobre todo porque nunca perdes a capacidade de sorprenderte, vale? Su Garrido Pombo estudia guitarra no Conservatorio Malleuxos de Vigo, Historia de Arte en Santiago de Compostela, Musicoloxía na Universidade de Salamanca e disfruta de varias becas na Universidade de Granada e Florencia. E tamén, pásame, que estou a resumir, porque o seu currículum tamén é bastante extenso. En 2003 forma o Grupo Soño e desde 2006 xira por varios países como Holanda, Irlanda, México.
En 2015 forma o Grupo Treme e consigue o primeiro premio no concurso Música Xove 15 ao maior grupo xove galego. No 2018 grava o seu primeiro disco. Fixadevos na cara, é unha nena. Bueno. En 2018 grava o seu primeiro disco en solitario dando concertos en Galicia, Portugal e Irlanda. En 2019 obtén o premio Martín Codas da música galega na categoría de canción de autor. En 2018 tamén, despois de gravar o seu primer disco, en 2022 grava o segundo titulado Patios de Luz. En 2023 volve a ser nominada de novo nos premios Martín Codas na categoría de canción de autor. É compositora galega, cantante de bossa, folk e jazz. Tamén, o mesmo que Camilo, para mí é un verdadeiro placer, de verdad, merece a pena quedarse e escoitala. Moitísimas grazas. Adiós, no mío. Cantarse y bailar, todos de verdad amores, habéis pasado mío, lo ves que soy yo. Adiós, no mío, no moro pero soñado, esta bella escalera, no soy yo. Adiós, no mío, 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 adiós, no mío. Cantarse y bailar, todos se dan améis a mío, no ves a
Cantar es vivir, bailar. Cantar es vivir, bailar. Cantar es vivir, bailar. Sí, cantar es vivir, bailar. Sí, cantar es vivir, bailar. Sí, cantar es vivir, bailar. Un rayo de luz un día, Luciña botaba ropa. Las manos se llevaban de arraigo, el pelo se llevaba de noita. Dulces de clavos silvestres colgaban de aquellas bocetas. Luciña botaba ropa como que no se arraiga. Caía migallas do cuarto, oleras de pan de onte e a aurora bordaba cantando paxaros nas piscinas. Todas as cancións da radio, aprender a ser rapaz, bailando coa súa sombra nas casas nas que se vía, nun patio de luz, nun patio de luz. Abrir las puertas ayer con tonos que en otra vida era recorrer las salas de gente desconocida, abriendo todas las fiestas, brillando un ramo de hortensias como las casas de aldea, en un patio de luz, un patio de luz. Al tiempo de una fiesta, do cuarto cae unha prenda, como pluma nunha abeja na terraza de Carmiña que aventou contra o seu peito e deixoulle atrás da porta unhas rosas e un desexo que arrancou da súa horta nun patio de luz. Clavos, pan e rosas, nun patio de luz. Clavos, pan e rosas, nun patio de luz. Clavos, pan e rosas. Un patio de luz, clavos, pan y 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 rosas. Os mosteiros, os patios de luces, a estrada que levaba dende a miña aldea, dende calquera aldea, ata os patios de luces, ata as cidades, era unha estrada que tiña máis de 100 curvas, era unha estrada que fixemos tantas veces, era unha estrada pola que se marcharan os meus avós, as miñas veciñas, nós, probablemente vós.
Era unha estrada que levaba os patios de luces, ou os patios de luz, como lles digo. Cando vi este patio de luz, dixen, teño que cantar. Teño que cantar porque este patio une o pasado dos mosteiros e o noso presente, os patios de luz. E os patios de luces son as partes de atrás das cidades, son o lugar onde chegábamos os domingos pola noite, os que viñamos á aldea. Son esos lugares escondidos, son opuestos ás fachadas, non se mira, non se pintan, os patios de luces están atrás. Son a parte das mulleres, a parte doméstica, porque os patios de luces, as cociñas, dan os patios de luces, os baños dan os patios de luces. Tanto tempo que pasaban as mulleres ali, os patios de luces. E os patios de luces, se non se pon a cantar no medio dun patio de luz, resulta que o patio de luz pode converterse nun teatro, porque os patios de luces, se miña avoa se pon a lavar a luz aí, no quinto, ou no terceiro, que máis ben, resulta que se alguén se pon a cantar no medio do patio, e ela sai á ventana, resulta que miña abuela ten un palco privado a ese concerto. Entón, ocurriuse unha idea maravillosa, ou a mí me parece maravillosa, de ir polos patios de luces cantando e facendo concertos. E os domingos pola noite viñamos moi tarde. Viñamos a aldea por aquela carretera de máis de 100 curvas. Chámolle carretera porque a carretera chegou moi tarde, chegou xa casi nos 80s. Sempre foi carretera, nunca foi estrada. Chegábamos moi tarde, sempre chegábamos ás 10:30. Sempre os habitantes dos patios de luces levábamos os maleteros cargadísimos de patacas. De berzas tamén, cando sabía. De cenouras, cando non as comían os ratos, pero sobre todo de patacas. Porque os habitantes dos patios de luces sabemos moi ben que comer patacas era como comer terra, como levala contigo, como comer recordos, como comer memoria.
agarrando nos culeiros tan felices cun anaco de pan e outro de touciño e mística villa polo ar, polo tempo unha que non sei papá e onde viña e eu que marche e sigo che parando por sentir para non se extinguíamos ainda permanente nesta outra dimensión que te abrazo de que no código finalmente está la poesía achejando libre lo que se condensan todos e así sobrevivir de manera simultánea y sin temor a perderte na materia si souberas que na arranca das patacas eu ouvía nas manos no me rombaba o teu trator costaba no seu motor con más animal un coro de estilo. Después empezó a bailar sobre os sapos de mosquín que brillaban como estrellas descansando no remolque e fogo nos fracasos ao final da mañana que non acaba nunca sendo nela pero código filamento estaba en mi poesía dejando libre lo que se condensan todos y así poder vivir de manera simultánea sin temor a perderte na materia ao final da mañana que non acaba nunca ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba nunca e ao final da mañana que non acaba que non acaba que non acaba arranca las patacas sendo un menor. Non vos podo mandar para casa sen cantarvos isto. Porque por esa estrada de máis de 100 curvas, ás veces, as habitantes os paches de luces nesa estrada mallábamos moito. E a veces, moitas de nós, perdíamos moitas cousas, pero unha das cousas máis importantes que perdíamos era a fala. Ata que polas noites, as luces do patio de luz, as luces apagábanse e as nais empezaban a cantar cantigas de verde na súa lingua, na súa fala, porque ben sabedes que para cantar unha cantiga de verde ten que ser só na túa lingua. E esta canción a mí cantou a miña abuela, eu canto ao meu neno, e cantámola todos e todas na miña aldea, e agora cantou a vos, que se queredes levar para casa a cantarle a gente, porque non sei en que momento deixamos de cantarle a xente que queremos. É unha cousa moi terrible que facemos a xente maior, que de repente deixamos de cantar a xente que queremos, a xente pequeniña que queremos, e deixámonos desamparados, porque pensaremos que para explicar o mundo ten que ser con cancións, con cantos e con contos, e xa está. Así que, bueno, pois isto. Te
non podía abrir. Me alerté no sono, dejarías de dormir. Me alerté no sono, yo sono que viviré. Ay, ay, por fuerza de cantarte, cantar esperar y canta, ojalá de lloraré. Moitísimas gracias por vir. E hasta o ano que ven, a lo menos. Vale, graciño. No, sí.